Cada polo Entroido, nestas datas celebranse multitude de festas por toda a provincia. Unha das máis concorridas do domingo do Entroido foi a festa da Androlla, que se celebra na Vía de Suarna desde hai 21 anos. Vexan. Un dos embutidos típicos dos Ancares lucenses é a androlla. O saber facer da súa xente, transmitido de xeración en xeración, fan único o sabor deste produto da montaña. A androlla lleva costilla adobada e corteza de cerdo, pimentón, sal e ajo. A ela se lle adica o Domingo de Carnaval, unha festa gastronómica, desde o ano 1991, a máis antiga da comarca. Moita xente acude ese día á navia de Suarna para probala e de paso levarse unha peza. Dijimos hacer un fin de semana distinto y sí, llevamos androlla, butelo, chorizo, salchichón, tienen todo tan buena pinta. 3 androllillas, moi bien. Hortensio foi o primeiro produtor de Lugo en comercializala e exportala ao exterior. Nosotros en el año 99 decidimos abrir una fábrica de embutidos, todo típico de la zona y sobre todo para reforzar lo que era la androlla. Luego empezamos a enviar fuera, empezamos a hacer fiestas de la androlla en Barcelona, empezamos a promocionarla y bueno, hoy ahora mismo está teniendo un gran éxito. A forma máis tradicional de cocinala é cocida. Ponse a cocer, o sea, durante 2 horas e algo, entendes, a fuego vivo e nada máis, o sea, a cousa é ben sencilla de todo de cocer. Na feira repartíronse 200 kilos do produto. A androlla tira porque é un produto de calidade da montaña e estamos nas fechas pois, que apetece este produto, e é tradicionalmente de carnaval. E a androlla está boa, invítanos a ela e está boa. Vimos de Baralla, de Lugo. Por esto, la androlla que é moi buena, está riquísima. Está riquísimo. ¿Cómo va a estar? Sendo de Navia, ¿cómo va a estar? Una pasada. Yo vengo desde Barcelona a comerlo, desde Barcelona. Ademais da androlla, houbo outros produtos da zona, derivados do porco e doces típicos do Entroido. Esta feira da androlla sempre se suele vender bastante ben. Vimos de Lugo, levamos bastantes anos sabindo, sobre 5 ou 6 anos sabindo e querendo repetir. E como en toda festa popular, a música amenizou toda a xornada. E con outra cita típica do Entroido despedímonos por hoxe. O Oso de Salcedo voltou a percorrer as rúas desta aldea da Pobra de Brollón para repartir sorte aos veciños e os visitantes que se desprazan dende todo o país para participar da troula, unha tradición do Entroido rural única en Galicia que os estudos os vencellan a rituais de fertilidade. Que gocen das imaxes. Vémonos a vindeira semana e grazas por estar aí. Dende tempos inmemoriais, o oso achégase a Salcedo o remate da súa hibernación. Acabamos de pasar o inverno, levamos tempos invernos, entón, pois, bueno, é unha das primeiras festas que abre pois, outra época do ano. Cuberta con pelellos de ovella, adornada con chocas e cunha careta de coiro, a máscara non agocha as súas intencións. Tignar a todo aquel viandante que veña por aquí polo pobo, pois, para que leven pois, un recuerdo do que é o Entroido tradicional deste pobo. A tradición do oso é ni máis ni menos que a representación do deus da natureza a través desa personaxe para traernos boas cousas. Durante o seu percorrido polas rúas de Salcedo, coa axuda dos seus criados, o oso reparte boa sorte, coas poutas cheas de cinza augada. O seu labor principalmente é eso, coller a xente para que sexa pintada por oso. Que me van pintar ya. Non hai remedio. Levo 6 anos vindo. Por eso, bueno, veño todos os anos porque de verdad vale a pena. ¿De dónde? De Trento, Italia. Con mis amigos me han dicho que había esta tradición muy buena y tuve que venir a verla. Somos unos 30, tengo aquí familia, veraneo aquí, vengo en Navidades y bueno, es mi primer año aquí pasando el carnaval y bueno, la verdad que increíble. É unha das zonas onde adoita enlamar a xente precisamente é no ventre e probablemente por esa cuestión de fertilidade, de aportar fertilidade ás mulleres. Este costume ancestral se mantén só en Salcedo. Actualmente en Galiza é o único oso que sigue vivo, aínda que si é certo que por o territorio nacional hai algún outro punto, como Navarra, Cantabria, e xa, por suposto, na maior parte de Europa tamén temos expresións moi similares. Dende o ano 2008, o Museo Internacional do Entroido en Bélxica dá cubillo o oso de Salcedo.